Ola, son Maribel dos Anxos e pertenzo á cooperativa Sacauntos. A participación de todas as persoas socias na cooperativa é moi importante, dado que é o pilar básico do que é unha cooperativa horizontal e democrática que somos nós. Todas as socias e socios temos voz e voto. Nós somos unha cooperativa asamblearia. Entón, a día de hoxe, realizamos unha asamblea ao mes. As decisións apróbanse por maioría simple, mais é certo que nós intentamos chegar a consenso. É rara vez que non tuveramos consenso. Facemos todo o posible para que todas as socias traballadoras se sintan representadas nesa aprobación desa decisión en concreto. A ventaxe, penso, que é o xeito de traballar, dado que todas as socias da cooperativa empurramos por un proxecto en común, e ese proxecto é a empresa e a Sacauntos. Entonces, no día a día, imos definindo o noso presente e tamén o noso futuro.